A ver, o humor da risa é así, pero tamén é cousa moi seria. O humor entreténnos é así, pero tamén influencia profunda e inconscientemente os nosos modelos sociais. O humorismo nace cun carácter de crítica, pretende denunciar e transformar certos aspectos da realidade e provocar reflexión. Pero, despois, poño así na gallega, na TVG, un día calquera, e atopome con todo isto. Collen e aproveitan e moven os marcos. Alguén moveu o marco. O dos marcos, porque dos sempre houve moita afición de mover os marcos. Houve moita afición. Ese é o marco. Hai que movelo uns metros para ganar ya a nosa finca, vale? Bueno, Jordi, estou de catalán, claro. Resposta! Observen como ten o dedo metido hasta tocar no viño, Queda só a vergonza do galego. A ver, en teoría o humorismo traballa nun plano dual. Provoca unha ruptura nun plano de distanciamento e reflexión. E é neste distanciamento onde o humor concentra a súa capacidade transformadora da realidade. Desde a visión teórica existen tres correntes que estudan así o humor teóricamente. A primeira destas é o sentimento de superioridade sobre outros seres humanos ou a natureza. Superioridade sobre outros, mofándose das súas características persoais. Isto expresa certa imperfección individual ou colectiva que exixe unha corrección inmediata. O sea, que és puto parvo, é puto feo, é puto gordo. Eso fai risa. Despois está a teoría da descarga. Esta teoría dá por suposto que os seres humanos temos sentimentos ou imposicións sociais das que tratamos de liberarnos. E o humor é unha forma de escape destas. Deste xeito, o humorista posiciónase como un rebelde, ué, rebelde, ante as exixencias de realidade. E isto, según o pesado do Freud este, o humor é outro mecanismo de defensa ante a opresión do sufrimento, mantendo a saúde psíquica do ser humano. E por último temos a teoría da incongruencia. Esta sitúa os fundamentos do humor na incongruencia ou contradición dos elementos en xogo. Ah, tamén é importante resaltar a diferencia entre o humor e a comicidade. Mentres que o humorismo debe imitar a reflexión e tal, a comicidade é máis burdo entretemento. Entretemento banal. E a que ven toda esta puta chapa? Pois que outro día vi un artigo que se chamaba Os galegos da galega. Que deixo por aquí. Non sei quen o fixo, pero bueno, un señor. E dixen, merda, por que ainda non fixen un vídeo sobre isto? Así que vou a facer unha aproximación científico-epistemolóxico-teórica sobre o contido humorístico ou cómico que ofrece a TVG, a Telegaita esa, actualmente. Bueno, podemos empezar por decir que é contido cómico, polo xa explicado anteriormente. Entonces decidín clasificalo en tres grupos. Un, fan risa porque son do rural. Aquí está ben! Pero como? Están movendo os marcos? No. Isto é ilegal, señores. Será ilegal, leo, macho, pero en Galicia el pan nuestro de cada día, macho. Dos, fan risa porque son bellos. A ver, que pasa? Veníamos a comer. ¿Pódese comer o no se pode comer? Comer, pero ahora para comer. Sí, ya sé que tenemos que venir a pedir aquí. Ya sé. Ya sabemos. No, apunte. Espera un momento. Queremos dos menús más big chicken especial supremi doble barbecue. Dos, eso va. E tres, fan risa porque son incultos. Que esto sí se podía englobar cos dos anteriores, pero pareceme que fai falta especial mención. O sea, que todo o que nos ofrece a televisión pública gallega son estereotipos sobre os galegofalantes de incultura, de ruralidade e de avanzada idade. Tamén cabe destacar o papel fundamental dos personaxes castelanfalantes que introducen, con, supoño que, co fin de emular a realidade lingüística que vivimos, pero que non fa máis que reforzar os estereotipos sobre os falantes habituais de unha ou de outra lingua. Que, bueno, por non falar dos rexistros da lingua en galego dos programas, que, bueno, ten o pase de que é para ser risa, sí. Pero, bueno, ainda así, bueno. Que, a ver, hai programas moi guais na televisión gallega. En o pasado houbo unha oferta humorística, sí, humorística, moito máis ampla, pero bueno, que na actualidade, por unhas circunstancias ou outras, vese reducida a isto. Ué, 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 dios, este foi un vídeo tremendamente educativo, Aprendemos absolutamente nada. Pero sabedes que? Mañan tedes outra oportunidade para aprender aínda menos.